Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco para responder as nosas preguntas Xosé Manuel Beiras, o voceiro parlamentario de AGE, Alternativa Galega de Esquerda. Señor Beiras, moitísimas grazas por aceptar unha vez máis o convite que lle facemos. Bueno, pois moitas gracias polo convite. Bueno, temos moitas cuestións das que falar e eu quixera empezar, se lle parece ben, por unha actual, unha de hoxe mesmo, non? A presentación en sociedade de Abanca, ese banco que nace de Nova Galicia Banco, que se presentaba, como dicía onte, en sociedade aquí en Compostela. Despois de todo o pasado dun proceso tan complicado no que se cometeron tantos erros, parece que hoxe hai o sentir de que a cousa non remata mal, non? De que remata da mellor maneira posible, tendo en conta o complicado que era o escenario. Eu non sei se vostede ten tamén esa interpretación ou cree que teríamos que ter hoxe un resultado completamente diferente ao que temos, a ese banco que se presentaba onte. Pero vamos, creo que cambia hoxe, simplemente hai un cambio de nome. Hai un cambio de nome? E con un cambio de nome xa varía a natureza da entidade, varía o feito de que é unha entidade adquirida por menos de 1.000 millóns, en realidad 800, despois de meter casi 10.000 millóns, bueno, 9.000 de euros os cartos dos cidadáns a través das finanzas públicas, prácticamente un regalo que tiñamos na mesma, despois de liquidar todo o que foi o conxunto das caixas de aforro, de cambiar a súa natureza, que eran entidades de economía social, non eran entidades de sociedade enorme, capitalistas, non repartían dividendos, aínda que houvese altos cargos que fixesen as súas cousiñas, non? Pero, bueno, eso é distinto, eso sería corrupción. Despois de todo eso, resulta que agora, bueno, o feito é que hai unha entidade adquirida por uns señores desa maneira, regalada, agora hai un cambio de nome e cambia a cousa. Bueno, pois mire, menos cambio que, por exemplo, cando dimite ou abdica Juan Carlos e poñen a Felipe VI, a rei muerto, rei puesto, non cambia nada máis que a titularidade da xefatura de Estado nunha monarquía que é o Reino de España. Por lo tanto, non vale para nada, todo eso cortinas de fume. O que pasa é que se pretende sistemáticamente que os cidadáns, despistar os cidadáns, que os cidadáns pensen que cambian cousas que non poden cambiar mentras non mude o poder e a súa composición, mentras esteñan o poder nas mans de quen está no servicio da plutocracia financeira, dos grandes poderes, o que se chama a banca, dos que expolian os cidadáns, etcétera, etcétera, hai un saqueo do aforro galego. Bueno, non cree entón vostede esa mensaxe que nos lanzan de que é un banco con alma de caixa? Son demasiado... con alma de caixa, non sei se existe alma, o eslogan que hoxe se vende nos medios, non? Estou disposto a asumir que existe alma humana, verdad? Que nós temos alma, non teño por que negalo. Os bancos é máis difícil? Non, simplemente, que alma de que? As caixas teñen unha natureza determinada. Entidades de economía social non poden repartir dividendos, non fan beneficios, chamas excedentes, e os beneficios en forma de excedentes, os excedentes, a marxen de beneficio, ou van destinadas a ampliación de capital ou a obra social. E este banco que non ten por que facer eso. As caixas dependen no seu funcionamento das competencias exclusivas que ten sobre elas o Parlamento de Galicia para legislar e a Xunta de Galicia para gobernar e establecer a regra de xogo, que non o fixeron como debido. A lei de caixas, última, modificada, ainda está en vigor, o que non existe son caixas agás, a única caixa é a Caixa Rural de Galicia. A única entidade que é así. O demais é enganar os cidadáns, decirlles que teñen alma de caixa cando non. Por exemplo, este banco, a Xunta de Galicia pode ter boas relacións con el, pero non pode legislar e someter este banco, porque un banco non é unha caixa. Entón, de que están a xogar? O que pasa é que, cando se dende o poder, os que se fai sistemáticamente mentir os cidadáns, esa pior forma de corrupción do poder que existe, pior que a dos cartos. E a vostede extrañalle que en María todo acontecido, o escándalo das preferentes, os despedimentos e as prexubilacións millonarias, María todo iso, extrañalle que os galegos seguiran confiando tan maioritariamente nesta entidade, porque deixaron ali os seus aforros, non? Parece chocante, non? En primeiro lugar, isto que estou dicindo, por exemplo, non está informados a xente. Os centos e centos e milleiros de persoas que teñen depósitos, que os tiñan nas caixas, fose a Caixa Galicia, a Caixa Nova, etcétera, etcétera, pois non saben estas cousas. Porque dende o poder non se informa, ao contrario, lánzanse como estas cousas. Acabamos de falar de que están facendo unha campaña porque é un cambio de nome. Bueno, un truco. Os cidadáns non o saben. Entón, se non saben, a súa tendencia é a que sigan
na liña de que as caixas son as caixas, por tanto, toda a idea que se fixeron os cidadáns do que eran as caixas de aforros, incluso seguía cando as caixas deixaron de funcionar exactamente con arrego á natureza que o decía, cando empezaron a meterse en operacións especulativas nos mercados do diñeiro, etcétera, cando se meteron no boom na borbolla da construción, da especulación, etcétera, a xente seguía aí. E eu mesmo, cando se liquidaron as caixas, miña conta corriente da miña compañera tiñámola nas caixas. Tiñamos inicialmente unha en cada unha das dúas. Cando se refundiron, unha conta corriente de caixas. Cando as liquidaron, seguimos mantendo a corriente. E aguantei mantendo esa conta aí hasta o momento en que xa o último fraude, que foi o que fixeron últimamente, de acordo? Só en ese momento, pois, eu collén e dixen, non, aquí que entidade de crédito social hai? Caixa Rural e pasei na Caixa Rural. Ainda deixei unha conta por aquelo de sempre queda, non? De non sacar os cartos de onde estuveche sempre, hai a relación coas traballadores e as traballadoras, cos que traballan nas sucursais, nas oficinas, incluso cos directores a nivel local, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eso sigue manténdose. E a xente, máis a cidadanía galega é unha cidadanía moi demócrata. Así lle vai moitas veces, por desgracia. Bueno, por introducir outra cuestión, porque hai moitas cousas das que falar, o Goberno vai de presentar unha reforma fiscal, entendo e imagino que non lle gusta para nada, pero non vai de momento reformar o financiamento autonómico, que é unha cousa que tamén se pide, non? Bueno, o ministro di que non está o clima político para iso, non? E que as comunidades andan pendentes de agravios comparativos e non de pensar na recuperación económica. Beiras ve esa recuperación económica que, según o Goberno, indican as cifras macroeconómicas? Hai 2 ou 3 días aínda, nunha intervención das escasas que teño, no pleno do Parlamento, porque eu reparto o xogo, non? Non son a estrela do grupo da AGE, o fundamental traballo en equipo. Bueno, pois nunha intervención, precisamente, nunha iniciativa do Grupo Socialista, sobre isto que acabas de plantexar. Por exemplo, unha cousa relacionada con eso, que a rebaixa que facían nos tramos baixos do IRPF complementario autonómico a Xunta nos orzamentos e que o Goberno do Estado dille que non, bueno, moi ben, é que non lle acepta todo este conflito de competencias o de sempre, a mesma canción, non? Bueno, pois eu o que fixe foi ler algúns fragmentos de un artigo recentemente publicado despois deste paquete de reformas do goberno de Mariano Rajoy por William Black, que é unha das persoas máis prestixio norteamericano, foi presidente precisamente da Comisión contra o fraude, etcétera, de reforma do sistema financiero en Alemanha. E o título era algo así como o plan de estímulo é un oxímoron elaborado por idiotas. Me dixen eu, se isto fose a frase miña, ordenaríame a presidencia que o retirase do diario de sesións por insulto. Bueno, pois, persoas serias o consideran que isto é simplemente unha manobra fraudulenta unha vez máis, porque é un engano, é que realmente está todo o contrario. Non hai plan de estímulo ningún posible porque siguen aplicando as políticas da austeridade para os de abaixo, claro. Co cual non hai ningún estímulo realmente á reactivación da demanda global e, polo tanto, do que a capacidade de compra da xente. É dicir, cando ti estás baixando os salarios, aumentando os despidos, de máis libertade de despido, menos indemnizacións, cando estás, polo tanto, a xente do común, que é o 90% da cidadanía que vive, ten ingresos do seu traballo e non de rentas, e o 90% poñamos, cando ese 90% cada vez ten menos ingresos, e ademais por riba servicios ou bens que tiña gratuitamente, por exemplo, a sanidade, o ensino, o que queiras, servicios de asistencia social, servicios a terceira idade, empezan a costarlles cartos, entón realmente o que pasa é que cada vez hai menos capacidade de compra, bueno, pois dos bens de consumo normais, etc.
E así o estás vendo. Outro día nun mesón ali nos Ángeles, que fomos a miña muller e máis eu, son amigos, eran xente que estuve na emigración, hai 10 anos ese mesón estaba cheo de xente. Sobrevivimos porque somos unha familia, os pais e dúas fillas, e sobrevivimos porque se non se pode sacar máis que 300 euros para cada un este mes, pois xa está, pero porque somos unha familia, pero isto é terrorífico e cada día está pior. Entón, só se se inyectan cartos na demanda global, na xente do común, pode estimularse, pero claro, que fai? O primeiro que ten que inyectarlos é o poder público, porque eso de que o goberno debe funcionar como un bo padre de familia é unha animalada. Eso é unha necedade. Eu suspendería un estudiante de primeiro curso de económica se dixese eso. Porque é ignorar os principios fundamentales da macroeconomía, de como funciona o goberno. O goberno, o sector público, respecto dunha sociedade coa economía privada, digamos, de empresa, de libertad de empresa e de mercado, o goberno é como un fondo regulador. De acordo? Ese fondo regulador é como un depósito regulador. Ben, ese depósito regulador, se cando hai seca, se fose un depósito de auga, cando hai seca, ese depósito regular ten que regar. Cando hai moita auga, recolle auga e almacena, verdad? Bueno, pois eso igualmente teria que facer o mesmo. Fai exactamente o contrario. Cando hai seca, aínda recolle máis auga, chucha máis auga, Entonces, que cando hai seca, chucha máis auga, morre todo. Coas imaxes do xardiñeiro que tanto les gusta a estes necios cando falan de brotes verdes, estas cousas tomadas da famosa película que ti xa sabes, non? Bueno, entón, é mentira. Nada de nada. É mentira. O pior é que é mentira porque non son tan imbéciles como para non saber que menten. Pois insiste na recuperación, nesa mensaxe da recuperación económica, e Feijóo en particular insiste nesa mensaxe de que Galicia é unha comunidade solvente. É un mantra que repite insistentemente. Sí, Galiza e o Estado español sei que medra un 0,4%. Sí? Pero a inflación, canto é? É dicir, ti pregunta ás persoas normais, canto que che costaba ano pasado tal cousa e canto che costa agora? Toda esta austeridade para que non haxa inflación. Como que non hai inflación? E se te baixas os salarios un 10%, igual que subes os precios un 10%. Aproximadamente, digamos, para que se entenda, non é igual, non? Bueno, por lo tanto, se ti estás reducindo os salarios un 10%, para a xente igual que subese unha inflación do 15%. De acordo? Entón, todo eso, se o que sube é un 0,5%, é recuperación. E decía esta persona e outro, a Michael Hudson, que tampouco é ningún idiota, manda truco, pero claro, no goberno esas cosas non as poden ler, nin os seus asesores tampouco, porque tamén James Stewart, o fillo do famoso, James Galbraith, xa me saiu, o fillo de Kenneth Galbraith, de John Kenneth Galbraith, decía que os economistas que se son estes gobernos europeos son como zombies que non se resignan a asumir que están mortos. E entón estes non leen estas cousas, pero decía perfectamente que o que pasa é que se o 0,5% é un aumento e é un pouco superior á media europea, pois vai a recuperación que hai na Unión Europea. E logo, finalmente, a renda nacional, o produto nacional, o PIB, as divinas palabras que se di a xente que non sabe de que é o PIB, o produto interior bruto, e a xente que é eso do produto interior bruto, pero non se explica, claro. As divinas palabras de Valle Inclán. Bueno, pois a xente, cando ese conxunto compónse de rentas, ingresos que son do traballo, rendas que son de beneficios do capital, ou rendas de rentista, renda da terra, de lugueres, etc., de acordo? Mételo todo nun saco e dis que medra un 1%, por exemplo, pero pode resulta que medre o 2% para rendas do capital e non medre en absoluto para rendas do traballo, pero a promedio é que aquelo de ti comes un polo, eu non como ningún, pero en realidade en promedio comemos medio polo cada quen. Isto que hai que explicarle a xente, así se engana aos cidadáns. É mentira, o máis grave é que é mentira porque minten. Non é só que sexan incompetentes, é que minten. Estamos chegando ao final do curso político e hoxe conta algún xornal galego que a vostede non lle fai graza que continue o traballo parlamentario en xullo. A min non fai graza. Xa que o teño por aquí, teño que preguntarlle por iso, por ese... Non, é que é unha farsa máis, vamos a ver.
O Parlamento funciona sempre con 2 períodos de sesións. De 1 de febreiro a final de xuño, de 1 de setembro a final de decembro. De acordo? Bueno, si funciona normalmente o Parlamento como é debido durante os períodos, por que hai que de repente que hai que funcionar en xullo? Que pasa? Por algún proxecto? Por imaxe, digo eu. Porque o que está pasando é que sistemáticamente están reducindo, por exemplo, a capacidade da oposición para traballar en pleno, sobre todo os grupos pequenos. Bueno, queixáronse vostedes esta semana tamén, non? Non, é que vamos a ver, os plenos agora parece que son un simple trámite que hai que empezar o martes pola mañán e a ser posible o mércores ao mediodía se acabou. Eu lembro-me, porque eu estuve en 20 anos nesta Cámara de Representantes, cando a maior parte de todos que están agora non estaban. Eso é unha cuestión de ser bello, que ten o seu bo e o seu malo. Dende o ano 85 ao 2005, con todo o período de Fraga. Eu lembro-me de etapas nas que os plenos duraban martes, mércores e ao mellor xoves, en que un debate do orzamentario podía durar 4 días de totalidade. Ahora despachase en 24 horas, de acordo? Por lo tanto, os cupos para poñer iniciativas reducíronse. Os tempos de intervención están marcados, a presidenta parece simplemente un controlador dunhas Olimpiadas. 35 segundos, empeza a chamar que se acaba o tempo, etc. Están intentando só reducir o tempo. Entón, que ocorre? Que durante o período de sesións podíanse tratar moitos máis asuntos dos que se tratan, pero non. E en cambio despois, habilítase xullo, por qué? Porque non teñen nada que pintar, non teñen nada que facer, pero hainos que traballamos na política na sociedade. E, polo tanto, non podemos estar simplemente confundindo o traballo político con traballo só no Parlamento. Hai que sair do Parlamento, que traballar fora do Parlamento. Os grupos pequenos temos moitísimo traballo. O grupo de 41 do PP, a máis parte deles non sei nin como lle sona a voz, porque non falan. De acordo? Entón, hai que distinguir, e os que estamos traballando moito, ademais temos que traballar na sociedade. E os períodos, precisamente, que non son de actividade parlamentaria activa, son os períodos en que os membros do grupo parlamentario podemos traballar na cidadanía, a explicar cousas e contribuir coas nosas organizacións a difundir e a facer pedagogía, entre outras cousas. E isto é o que non lles interesa a ninguén, claro. Pois alegraralle escoitalos o sea, non é que non quera traballar no Parlamento. É como cando se dixo que Beira non vai aos plenos. Eu non vou, por eso lle quería preguntar, non me dá a gana de asistir de ouvinte mudo ao que son as sesións de control, de preguntas ao presidente. Porque na Cámara dos Comuns, que sempre se fala do parlamentarismo británica, en calquer sesión plenaria, calquer diputado pode facerlle unha pregunta ao Premier, ao primeiro ministro, ao xefe de goberno, no momento, verbalmente, e ten que contestala. Aquí só podes facer a pregunta presentando unha semana antes, por escrito, que pase a xunta de portavoces e a mesa, que a califiquen, que non teña máis que unha pregunta, porque se contén dúas, en realidade, xa non te aceptan. E unha semana antes, e despois, esa pregunta só la pode formular o portavoz do grupo. E, ademais, se é o portavoz e viceportavoz, ao principio do período de sesións, tens que decir cal dos dous vai ser, e non o podes modificar durante todo o período de sesións. Por lo tanto, como quedamos en que o fixese Yolanda en principio, eu non podo coller, esta vez fago eu, entón teño que estar espectador mudo, observando como o señor Núñez non contesta nada, eríxese en interpelador da oposición e a presidenta do Parlamento non lle chama atención, mentras que se calquera de nós se sale un poquito das pautas do que chaman eles o decoro, entón sí que mallan en nós. Eso é indecente, e por lo tanto a mí non me dá gana. Eu teño a miña dignidade, e se eles non teñen conciencia do que é a dignidade dunha Cámara de Representantes e atunan eso, é problema deles. Onte precisamente, o que sí, en vista do que ocurrira, xa por enésima vez, os grupos da oposición, conxuntamente, fixemos un escrito moi razonable, dirixido á presidenta, está pasando a ver se usted actúa como presidenta da Cámara de Representantes, e non simplemente como unha especie de moneco de ventriloquio do presidente da Xunta de Galicia. Bueno, pois a ver se hai resposta a ese Non escrito. Xa non conta con el, entón. Non. Un pouco o dereito a pataleta. Pode haber unha resposta de decir que, bueno, pero xa estamos facendo o que hai que facer, etc. Aquí, eles son omniscientes, absolutamente omnipotentes e, ademais, pois, infalibles. Bueno, onte anunciaba Rubalcaba que deixa a política en setembro, que volve á universidade. A vostede non lle pide o corpo despois de ter posto a andar todo o que foi AGE e de facelo con tanto éxito. Neste momento, como anda Xosé Manuel Beiras de ánimos? Mal, moi mal.
moi mal, é dicir, síntome sometido a un proceso no que se pitorrea o poder de toda a ciudadanía, e, por lo tanto, eu estou cos castigados. E, por lo tanto, despois de 51 anos que se van cumprir no mes de agosto de traballo político militante organizado, disciplinado, o Partido Socialista Galego, nada que ver co PSOE, como sabedes, fundouse na clandestinidade en 1963, no agosto. Depois de todo ese tempo, digo, bueno, eu que logrei en todo este tempo? Bueno, pois hai un balance satisfactorio en canto que, para empezar, eu fixen aquilo que consideraba que debía facer unha vez que me metía en política, que era estar do bando dos perdedores. Nun país que eu consideraba que era unha colonia interior, que escribín análisis sobre o país, dende o problema de desarrollo en Galicia rural, o famoso atraso económico de Galicia, etcétera, etcétera, o que queirades. Bueno, pois eu tiña que escoller de que bando estou. Do bando dos poderes que causan este desastre, do bando dos cipallos que se apuntan ao exército da metrópolis para esmagar este país, ou do bando dos indígenas que están pasando mal, aínda que me defrauden, porque ao mellor pois se deixan embaucar, o que falábamos agora. Bueno, sí, pero que eu non culpo a xente. Eu nunca pense que o pueblo é idiota. Eu nunca culpo aos galegos e as galegas das súas seivas, porque as elites galegas reproducen elevado paroxismo as eivas que elas denuncian e atribúen á xente da base popular. Entón, nunca considerei el pueblo me falla. Non. Pero o que sí é certo é que, despois de todo ese tempo, cando parecía que por fin se lograba un proceso de avance, nos anos 70, tras o franquismo, todo aquel proceso de movilización, logo o fraude xa, a decepción do pacto co franquismo en vez da creda democrática, pero bueno, de todas maneiras, hai un cambio claro, moitas cousas, por menos liberdades democráticas, etc., pero logo empeza un proceso de involución constante e hoxe no que estamos é no franquismo sin Franco, entón eu síntome absolutamente derrotado. E digo, o que significa que non significa que esteña vencido, porque eu sigo. E precisamente por eso non me vou para casa. Porque eu, que paso por ser moi irrespetuoso, moi indisciplinado, eu que son desobediente ao poder. Por eso escribín exhortación á desobediencia, pero non á indisciplina. E como son disciplinado, o primeiro que teño moi claro, e como son moi respetuoso cos cidadáns, eu teño claro que a min, ou ao grupo que saímos, a alternativa que nos presentamos no outono de 2012, houve 200 e pico mil cidadáns que votaron. Eu non podo, salvo causas, digamos, maior, forza maior, decir, mira, xa me fartei de estar aquí, aquí non se fai nada, voume para casa. Ten un compromiso. Ten un compromiso. Eso que non teñen nin núñez de compañía, porque o compromiso electoral, se ti coes o programa, están facendo todo o contrario, pero non importa. Esa diferencia, eu teño unha ética democrática, eles carecen de ética, son absolutamente desalmados nese sentido propio. A veces penso que son androides. Bueno, falaba vostede das autonómicas nas que efectivamente acadou 200.000 votos, agora nas europeas perderon 94.000. Bueno, aínda así, claro, aínda así foron... Exactamente, porque cometimos moitos erros. É que esa é outra diferencia, é dicir, habitualmente os dirigentes políticos, pasa que pasan sempre, gañaron. Sempre. Non. A análise sempre esa, non? Nós non gañamos. O que pasa é que tampouco se pode comparar as cifras simplemente entre unhas eleccións legislativas galegas, como chamo as autonómicas, porque estamos, ao fin e ao cabo, ante un parlamento, non son legislativas, e unhas eleccións europeas que sempre hai. Habería que comparar con as anteriores europeas, como non nos presentáramos, non existíamos, non se pode facer. De todas maneiras, tamén se decía que nós perdimos os votos porque non fomos con Podemos, non nos aliamos con Podemos, que era unha forza emerxente, por eso perdimos os votos. Bueno, moi ben. A vostede sorprendeulle ese éxito de Podemos ou xa o vía vir? Porque non... Supoño que Pablo Iglesias non lle parece ningún friki, non? Supoño. Non, si, además somos amigos. E el di que máis ou menos que é medio discípulo por libre meu. Home... Bueno, entón, pero... Parece que aprendeu aquí algunha cousa, non? Cando estivo aquí en Galicia, non? Pero eu desas cousas non presumo porque non me gusta. Non, temos moi boa relación. Non, o que iba a decir é que logo o que resulta é que os votos de Podemos en Galicia, por exemplo, viñeron o 50% do PP e do PSOE, incluso do PP. En cambio, o 20%
da abstención, recuperaron a abstencionista. Non ia ser para Ague, entón. Non, e de Ague e tal, sí, pois un 15% coido máis ou menos. De todas maneiras, nós fixemos mal como a Nova e como Ague durante este período. Está claro, cometimos moitos erros e hubo cousas que non fixemos ben. Por exemplo, o máis grave. Segundo lugar, o máis grave en Anova as regueifas internas por cuestións impropias dunha organización que nace para crear unha nova cultura política, de acordo? Eso fixo daño. Home, ten que facer daño. Ten que facer daño a forza. Ben, isto, e logo, por outra banda, que nós, despois Ague tamén sufriu cunha cousa que é a historia dos Cano de Ourense, que ademais se convertiu nun culebrón, que non foi culpa nosa, pero bueno, pero foi un culebrón, xa o di vostede. Claro, porque os culebróns crean os medios, non os crean as persoas. Claro, o culebrón, o seu mesmo nome, que se chama o culebrón? Bueno, tiña argumentos, había argumentos de culebrón. Sí, pero, por exemplo, ninguén se pregunta que está a facer a diputada a que non se lle negou a entrada no grupo parlamentario que escolleu irse ao mixto e está la soa. Vémola pouco. Moi ben. Por lo tanto, a intención era coñecida. Bueno, pero de todas maneiras, fixose mala xestión. Pero ademais houve outra cousa, e é que a esquerda e as forzas rupturistas en conxunto non foron capaces de chegar aos acordos que aí sí que a Nova, no comenzo do outono do ano pasado, sí que lanzou aquela proposta que sabedes, da Frente Ampla en Galiza, etc. Pero claro, aquí o Bloque non quiso saber nada con a Esquerda Unida, moi ben. A nivel de Estado tampouco houve maneira de artellalo. Cando pensábamos en artellar a nivel de Estado, dende os sectores chovinos do nacionalismo galego, chamábase os españolistas. Con todo ese espectáculo, evidentemente, aí rompe Podemos. E entón, a mí o único que sí que me sorprendeu é a magnitude dos votos de Podemos en Galicia. Eso sí que me sorprendeu, pero non o fenómeno Podemos en si mesmo, porque se vía vir. Vamos a ver, eu teño escrito artigos sobre o que estaba ocurrindo antes do 11 de maio, famoso do 11M, publicados en Galicia Hoxe, antes de que liquidase Núñez a Galicia Hoxe, o xornal deste grupo, que liquidou o presidente alevosamente. Bueno, pois cando escribín artigos dicindo, es que isto é non facer caso do que están emerxendo, así, intermitentemente, é como se un territorio volcánico non se fai caso das fumaceiras que anuncian unha erupción, ou nun territorio sísmico dos temblores de terra que anuncian un gran terremoto. E entón, eso apareceu no 11M, parecía que desaparecera, e de repente exprésase electoralmente, fundamentalmente, co fenómeno Podemos. Bueno, pois todo isto dá que pensar. E o que hai que facer é precisamente aprender deses erros. Si somos capaces de aprender non só a Nova, non só Ague, sino as outras forzas en Galicia, de esquerda, nacionalistas, etc., e somos capaces de aprender a nivel de Estado e tamén de proyectalo adecuadamente na Unión Europea, entón iremos para diante. E se non, gañaranos pola man o poder, con operacións como abdicación e institución ou calquera outra polo estilo, ou seña, para facer o que pretenden facer. Que moi claro, o mesmo xogada, golpe de man da reforma política frente á ruptura democrática na transición, facelo agora, pegando uns retoques para perpetuar este réxime durante varios decenios máis. Por qué? Porque se se cambia de réxime, de regras de xogo, non pode facerse as políticas impostas da famosa troika a través dos gobernos, do Estado, do goberno da Xunta, e sucesivamente. E entón, por lo tanto, acábase o chollo a os que están inflándose, facéndose de ouro con esta situación. Falamos antes, e acabo, do paquete de medidas de Rajoy, por exemplo, o que non se conta é que perto de 100.000 cidadáns suxetos pasivos do dereito do imposto do rendimento do traballo personal, dos tramos máis altos van salir beneficiados pois que reduce o tramo máis alto. Entonces, o que se fai é que incluso no único imposto que é progresivo, que
recada máis que proporcionalmente aos niveles de renda, que é o que ten que ser, para redistribuir eso aos de abaixo, bueno, pois se continúase coa súa estreitamento do seu carácter progresivo e, por lo tanto, menos redistribución. 82%, datos do 2010, últimos datos que tiña publicados pola Axencia Tributaria, Ministerio de Facenda, 82% da recadación de RPF do ano 2010 procedía da xente que ten ingresos de traballo, 10% máis das pensións de xubilados, só 8% das rendas do capitales mixtas. E as rendas do traballo na renda nacional española representaban 48% nada máis. Por lo tanto, a xente que se nutría do 48% da renda nacional pagaba o 92% do único imposto progresivo, imagínate os demais. Bueno, falaba vostede... Eso é o que está en xogo. Falaba vostede das europeas, a próxima cita electoral son as municipais. Como están planteadas, queda aínda tempo, pero un pouco que lle gustaría a vostede que sucedera de cara a esas municipais? Porque fala de acordos coas demais forzas da esquerda... Direito dentro uns meses. Pero pinta ben a cousa ou non? Si pinta ben, si somos inteligentes. Pero, por exemplo, xa digo, no proceso dende o outono pasado até as europeas, no proceso previo, non fomos inteligentes. Non é que fósemos, por exemplo, no noso caso, idiotas, porque ao fin e ao cabo o que fixemos foi dicir, bueno, as cousas están así, entón, o que temos que facer é proxectar Galicia directamente na Unión Europea en clave de esquerda, e está Lidia Senra, verdad? E unha candidata que nos pode decir que unha Parachín non é Pepito Blanco, digo, por exemplo, nin Arias Cañete, verdad? Ou Alias Cañete, como lle chamo, verdad? Bueno, unha muller identificada cunha das clases sociais máis esmagadas deste país, históricamente e nos últimos decenios, ¿no? Que é o mundo rural, a Galicia labrega. Non o fixemos mal en ese sentido, pero sí que fixemos mal porque non fixemos como había que facelo e en conxunto moito pior aínda se pensamos no conxunto como che decía antes. Entón, se somos inteligentes, as eleccións municipais poden ser o equivalente para este réxime do que foron as eleccións municipais de 1931. Sobre todo se somos inteligentes na forma de artellar as alternativas con mensaxes claramente rupturistas, pero que sexan moi ben comprendidos polos cidadãos. Por exemplo, a mensaxe de Pablo Iglesias é absolutamente rupturista, pero é con un tipo de linguaxe, con unha maneira de presentalo, que votantes do PP pasan a votalo a él, que parece imposible, de acordo? Bueno, entón, o único risco é que se te pasa un pouco de rosco caes na demagoxia. Xa. Bueno, bien, entonces as cousas tampouco son, non pode ser, pero digo que si se actúa con inteligencia, as eleccións poden ser equivalentes da que foran as do 31. Pero quero decirche unha cousa. A min o que me preocupa e o que procuro evitar é que as alternativas políticas e as eleccións políticas que traballamos no horizonte de cambiar realmente as cousas, e eso non se fai no inmediato, que non acabemos bailando ao son que nos toca o poder co calendario de convocatorias electorais que sempre están trucadas porque sempre están as regras de xogo postas por eles. É dicir, sair dunhas eleccións e empezar a xa falar das seguintes é aquilo como que é a característica do consumismo, a adicción. Tío, sabes, non? As técnicas de mercadotecnia para a sociedade de consumo, pois é que o cidadán se sinte constantemente impulsado que quere ter aquelo, bueno, quere ter tal cousa, verdad? E consumir, que ao mellor non lle fai falta, pero ben, e en canto a ten, en vez de disfrutar do que ten, inmediatamente le pone para que quero esta outra cousa, verdad? Estamos nesa dinámica, claro, esa dinámica, co tema das eleccións. As eleccións é equivalente, querenos levar o mesmo, e iso hai que rompelo. Hai que traballar fundamentalmente, por eso eu decía o que decía aínda onte foi, non? No Parlamento, que todo isto dixeno nunha xunta informal de portavoces e non había actas, por lo tanto alguén anduvo contando o conto según lle pareceu a él, non? Porque a veiras non lle preguntaron, A mí ningún medio de comunicación preguntou que dixera eu, o primeiro que facedes sodes vos. Bueno.
Que pasou? Ningún, de maneira que quen contou a historia contou sin contar, que tamén manda truco da deontoloxía profesional do xornalismo, actuar así, pero bueno, é igual. Eso danos para outro debate. Sí. Eu quería facerlle unha pregunta, porque imos moi mal de tempo, pero estamos en Compostela e eu quero preguntar tamén pola nosa cidade. Non me negará, pensando nas municipais, que xa sei que vimos das europeas e que aínda non é o momento de falar diso, pero xa que o teño por aquí, non me negará que sería Martiño Noriega un excelente candidato de AGE nesas municipais. E algo que hai, pois un run que hai tamén pola cidade. Os run-runs, os run-runs creanos os que crean run-runs, non as persoas implicadas polos run-runs. Eso preguntado a Martiño Noriega. Pero sería un bo candidato. Non. Martiño Noriega non é unha persona que, do meu punto de vista, a altura de hoxe, non é un cadro político para eleccións municipais, é un cadro político para eleccións nacionais. Martiño Noriega, como un grupo de xente que hai nova, en Anova para empezar, pero poñamos Martiño Noriega, que está moi claro, que falase moito dele, con razón. Para mí Martiño Noriega é un cadro político a desempeñar un rol a nivel da política nacional galega, o sea, da nación galega, si queres, a nivel da política galega, e de aí nas relacións na política extra internacional, como queiras. Non é Martiño Noriega, e eu penso que iso que ten el pensado tamén, Martiño Noriega xa cumpriu un traxecto na política municipal. Dadevos de conta, en Martiño Noriega, que chega no 2011 a ter maioría absoluta, que, por candidatura co BNG, que cando se abre o proceso de constitución da Nova e nos marchamos do BNG, ele é un alcalde dos pouquísimos que dá o paso e que lle costa perder a maioría absoluta porque dous dos membros siguen no BNG e aínda así o fai, pero Martiño Noriega ten dito públicamente que non vai continuar presentándose, é dicir, non vai intentar renovar o mandato para as seguintes eleccións, dá o relevo. Por lo tanto, é unha persona que ten moi claro que non se deixa caer na trampa de usted é necesario aquí, usted non é indispensable, e ademais ten moi fácil, que pode eternizarse como alcalde, non? En principio, non o fai, e ademais é unha persona nova. E non o fai porque Martiño Noriega pensa en clave da política que necesita Galiza, por lo tanto, a cidadanía galega, e en clave de esquerda e a maioría social, e por lo tanto, é unha persona moi valiosa, moi necesaria para unha estrategia política a nivel de Galiza e das relacións internacionais. E hai máis xente en Anova que así, precisamente unha das cousas que a min agora me resultan, me sosegan máis, despois de uns meses de inferno que pasei últimamente, onde me xoguei todo, en unhas situacións anímicas, ademais, moi ingratas, porque hai moitos cruces de relacións afectivas, polo medio. De tantos anos, non? Beiristas de toda a vida, non? Moi fastidiadas, e que, bueno, pois hai un desencontro de incomprensión recíproca, eu non me considero en posesión da verdade, bueno, pero, bueno, os resultados están aí, o que está pasando, pero está empezando a xurdir o que eu quería, que antes tamén existía, pero o que pasa é que non iba para arriba. Que é, bueno, pois de xente de 40 anos para baixo que sí que está mostrándose que, por lo tanto, que é un proceso ascendente de liderazgos, de relevos no liderazgo, pero colectivos, de liderazgos que son equipas, que eso é fundamental para que un proxecto por aí adiante, porque senón se depende dun líder carismático. Eu non creo nos líderes carismáticos, eu non son un líder. Bueno, vostede é o. Non, eso que din, eu non son. Non o son. Non o son, pero de eso falaremos outro día. Falaremos outro día. En todo caso, son un líder antilíder, eso está claro. E como son un diputado antiparlamento, según parece. Claro, anticámara de gas. Ou Casa de los Muertos de Dostoyevsky, como digo últimamente, parece a Casa dos Mortos de Dostoyevsky, só que no canto de estar en Siberia, onde hai neve, xeo, está no Hórreo, onde normalmente non hai neve, aínda que eso de nieve o mencionase Núñez e non se sabe moi ben que valor semántico ten por lá por Gringolandia, non? E vostedes o repitan bastante en cada sesión, cada vez que teñen como ocasión, non aclara as cousas, non contesta, non dá, os contratos coas empresas de Marcial Dorado aínda non se sabe, dixeron 50.000 cousas, que se mollaran, que se destruísen, con clase de animalada, etcétera, etcétera. Si isto é pior que un esperpento.
Porque o esperpento tiña calidade literaria. E isto é un esperpento sin calidade literaria. Ou é un despotismo sin ilustración. Eu xa non sei como chamalo, pero dá igual. O mío que me preocupa é que o padecen os cidadáns. E en Santiago de Compostela, igual, o esperpento de Santiago de Compostela é que, vamos a ver, é que acaso no Partido Popular non sabían, cando puxeron a Conde Roa de cabeza de lista, o guedello no que estaba, non sabían que había delitos que ainda non foran demostrados como delitos porque estaban en risco. Non o sabían, claro que o sabían, puxeron igual. Desaparece Conde Roa. Logo hai 13 entre inhabilitados e imputados que non dimiten nin para hasta que os inhabilitan. E agora resulta que deso acaban actuando como eso. Yo quito e pongo rei, o que? O sea, como a monarquía. En vez de Felipe, ou como se chama, Juan Carlos, Felipe VI. E aquí saca o xefe do Partido Popular en Galicia, o señor Núñez, decide, pongo este. E ademais collo, facemos interpretando de unha maneira absolutamente perversa e tersiversada unha norma en si mesma moi cuestionable, resulta que os que foron votados por cidadáns non van gobernar. Nada, que importa, só o único que iba ao final da lista de elemento decorativo para enganchar votos, que é o señor Agustín Hernández. Que, por certo, foi imputado cando na Diputación de Pontevedra e a quende foi asolto o fiscal di que sí que efectivamente había prevaricación, está aí nos documentos, así que tampouco se pode decir que teña unha trayectoria limpa. Bueno, o tema das imputacións poderíamos falar, pero tenemos que deixalo para outra ocasión. Non, se non teño un interés falar de imputación, pois xa está demasiado encerellada a política en esterco. Efectivamente. E eu non sou partidario deso, pero claro, o que non vale é poñer o ventilador sobre o esterco e dicir, bueno, é todo o mundo igual. Non. Por exemplo, acaba de ocurrir o fondo este de pensións europeo. Da SECAP. Está implicado non sei cantos. Quen é o único diputado implicado que sale inmediatamente decir primeiro dome de baixa e despois, como eso aínda non abonda, dimito, renuncio ao escano? Willy Meyer. Entón non é igual, verdad? Non será igual que la Valenciano, non é igual que Arias Cañete, non é igual que o señor non é igual que Rosa Díez. Entón a mí importame que a xente teña claro que non se deixe levar por esa mensaxe todos os políticos son iguais. Hai moita merda na política, non na política, nas empresas. Nas empresas que corrompen os políticos, que pasa? O corruptor non ten responsabilidades. Na banca, bueno, acabamos de falar. E xa me vai decir nos medios, e entonces xa, como xa nos deu hoxe varios tiróns de orellas... Non, hai que distinguir os medios dos grupos mediáticos que son empresas. Bueno, empresas somos todos, non? Ao final. Non, ti non és empresa, ti non és a traballadora. Non, que te confundas. Ti traballas nunha empresa, ti non és empresa. Non, eu non, por suposto. O que pasa é que ti que lle debas unha, digamos, lealtade no sentido propio, o sea, que honradez, a túa relación coa empresa, por suposto, pero ti non és empresa. E os traballadores, os xornalistas non son empresas. Non era para min, entón. Nin era para ti, nin era tampouco para os medios en si mesmos, senón para as empresas, e non falaba das mediáticas, non? Pero bueno... Señor... Estamos chegando a Tombuctú, nesta especie de excursión Señor Beiras, que sal de Santiago de Compostela, parece unha peregrinaxe ao revés. Quedaba falando con vostede, pois nada, bastante máis, pero teño que despedilo, así que xa sei que non se prodiga moito, pero de cando en vez... Eu debía deixar de dar entrevistas durante polo menos 2 anos. Cando lle pidamos, fago esforzo, sei que hoxe o fixo, sabe que sempre nos gusta telo por aquí. Eu veño encantado porque me paso ben. Si ao final pasa o ben, efectivamente. Non sei que utilidade ten. Bueno, dudo moito xa da utilidade de andar dicindo as cousas con claridade. Sí, hai xente que sí, e hai xente que te aborda e que che di, usted fala claro, etc. Sí, pero para que cambien as cousas no fondo é moi triste que unha persona chegue ao cabo dun traxecto e decir, bueno, en realidade, que utilidade tivo todo o que fixen, renunciando a moitas cousas, porque é que non ten que renunciar a nada, pero non decía escribir moita cousa que podía escribir. Xa non digo que renuncié a gañar castos, que tamén o podías ter feito, como fixeron compañeros da universidade, moi legitimamente, porque tes dereito a eso, non? A entrar nun gabinete de estudios dunha sociedade, non sei que. Pero xa non digo eso, refírome ao propio, a renuncia ao tempo que tes, porque para min a política non é o centro da miña vida. Calquera o diría. Bueno, como aquel violinista
contaba en Santiago de Compostela, non sei se contei unha vez a ti, un anécdota de Leopoldo Stokowski, cando viña en 1952-53, con unha orquesta a dar concertos, un par deles que deron da catedral, non cabían noutro sitio, ceara convidado por intelectuais daquela, e contarais unha anécdota que eu escoitara de rapaz, era estudiante de Dereito naquela. Que Leopoldo Stokowski chegara a unha cidade para dirixir a orquesta da cidade, empezara cos ensaios, en isto, ao pouco de empezar os ensaios, o primeiro violín, o concertino, nada menos, o violinista, empeza a retorcerse todo. Stokowski pensa que ten un cólico. Non, mestre, non pasa nada. Bueno, volve outra vez, e a terceira vez, dice, non, vamos a ver, usted ten un... Usted mal, usted un cólico, paramos o hasta que veña un médico que vexe, dixe, non, mestre, disculpe, non me pasa nada deso. Simplemente que detesto a música. E era o concertino da orquesta. É unha anécdota real, contada por Leopoldo Stokowski en Santiago de Compostela, hai 60 anos. Bueno, pois con esa anécdota o despedimos. Moitísimas gracias por acompañarnos ao show, como sempre un placer telo por aquí. Grazas a todos por seguirnos unha semana máis. Volvemos, xa saben, dentro de 7 días para conversar como facemos cada semana cos protagonistas da actualidade.